a débeda en 5 años, vostedes só dende que goberna o noso país? Un 150%, señor Feijó. Non nos fale de Andalucía. Segundo lugar, señor Feijó, deixe de falsear a realidade. Estes son os datos do Banco de España. E, efectivamente, Galicia é a quinta máis endebedada dende que vostede goberna. Porque le volvo a lembrar que cando vostede chega, esta non era a situación que tiña o noso país. E estou a preguntar, señor Feijó, para que se está a endebedar vostede? Porque non se endebeda para invertir en obra pública. Non se endebeda para crear, como está a decir, hospitais públicos. Non se endebeda para mellorar as nosas infraestructuras. É mentira. E están a decir todos os días os empresarios e os informes públicos. Gasto público, inversión pública en Galicia, cero patatero, señor Feijó. E o máis grave é que no cató dos economistas, o señor Puy está moi alborizado, señor Puy, escola de Chicago, volvo a decir, no cató, señor Feijó, é que é pecado capital pagar nóminas e proveedores con débeda pública. Un se endebeda para facer xustamente inversión. E o resto sería motivo de despido, señor Feijó. Vostede na empresa privada non duraba un segundo. A herdanza que te vai deixar a este país é que non vamos ter futuro, señor Feijó. É o presidente dos 10.000 millóns de euros de débeda a razón de 10 millóns de euros diarios, señor Feijó. Que eso é o que está a facer vostede. Mire, respecto do FLA, fale con Montoro. Volvo a lembrar, díxolle clarino, señor Montoro, que a súa ao seu custe de non ter entrado no FLA, Galicia por ele ten que pagar 200 millóns de euros máis pola soberbia do Partido Popular de ponerse a camiseta e decir que Galicia é solvente. Galicia, señor Feijó, non é solvente porque non ten ou ten unha capacidade menor para pagar a débeda. Reduciu o orzamento nun 20% ou 2.000 millóns de euros como estamos e temos unha débeda por enriba dos 10.000 millóns de euros. Esta é a súa herdanza, señor Feijó. Nos gustaría saber, insisto, para que se está a endebedar vostede.